Recoller o aceite bendecido, rodear o altar do santo ou tocar a imaxe do monxe benedictino cumpano son algúns dos ritos que hai que seguir para que o santo atenda as peticións ou para amosar agradecemento polas xa concedidas. E vimos todos os anos, porque eu son benite, o seu meu cumpleanos é o meu santo. Vemos pola tradición das verrugas e demais e imos facer todo o ritual para bueno, somos moitos na familia e intentar que podanse curar as verrugas. Debemos darlle a volta ao santo, non, a volta á iglesia esta. Do santo non podemos entrar aínda. Hai moita xente, verdad que sí, verdad que sí. Pero o que ten fe ten que esperar. Temos que ir á intención, á devoción e á paciencia de ir ao santiño. Moitas son as ofrendas que os devotos traen a San Bieito do Lérez. Que lle ofrecemos? Bueno, a veces un corpiño de cera, según o que teñamos. O ano pasado rompeu un pé, pois truxen un corpiño de cera. Ofrecemos o aceite, ofrecemos unhas velas para nós e para os que non poden vir. Unha veliña, unha limosna, aceite, huevos, algún polo, algo de cerdo así e tal. E para a casa levan o aceite milagreiro, que din que ven moi ben para a pel. Os devotos levan aceite. Aceite preguntan se está bendecido, e os devotos levan bastante aceite, moito aceite. E a estampita. Este aceite ten unha elaboración, durante todo o ano, vámoslo queimando na lámpara, con unhas mariposas, ten un procedimento, a lámpara de cobre, logo despois dun tempo nos envasámolo, poñémonos nunhas botelliñas que son as que vendemos e se cobran, porque esas botelliñas veñen de fora, que quede claro, o aceite non se cobra nunca, porque se traes un envase quítase da lámpara e o aceite non é gratis. Levo 2 botelliñas de aceite. E botella unha verruga e marchoume, dei os mounatos tamén. Todo sexa por obter do santo algo de axuda. Que lle pido que me cure as rodillas, que teño prótesis nas dúas. Salud, que outra cousa lle podemos pedir a San Benito. Pedimoslle favores, que nos concedan para nós, para os familiares, así. Bueno, pedimoslle de todo, que Dios nos dé suerte e salud e que Dios nos saque dunha enfermedade mala. Pido que salud e cartos. Me cumpliu todas, entonces non é só vir a pedir, porque pedir é moi fácil, non? Hai que vir e dar as gracias. Eu pidolle moitas cousas e a min o que lle pedín fíxomo. A ver, unha persona dixolle que lle iba a ofrecer os huevos. Pasaron as borrujas cando saleu. E despois dixo, bueno, San Benito nos come. E comeu nos e volveron outra vez. Así que por eso algo hai, alguna cousa. Centos de persoas se achegaron ao mosteiro de Lérez, que foi un ir e vir de xente dende primeira hora, ca celebración da primeira misa ás 7 da mañá.